Bueno, hola, ¿qué tal Miguel? Pepe Torrente para la cadena COPE. Un poco, lo primero, ¿cómo está el grupo, no? Después de una derrota dura, como la del fin de semana pasado, incluso el propio entrenador hablaba del peor partido desde que está aquí, o sea, el peor partido de la temporada. No sé un poco cómo está el grupo ya a golpe de jueves. Bos días, Pepe. Bueno, pois mirando hacia adiante, pensando xa no Ceuta, no partido do sábado, temos unha nova oportunidade para bueno, quitar esas sensacións, para volver a recuperar esa confianza, esas boas sensacións do equipo, traballando sobre a idea que queremos plasmar o sábado. Bueno, sabemos que nos imos enfrentar a un rival alegre, a un equipo que é o primeiro ano na categoría, pero que o está facendo moi ben, que no seu campo deixou escapar moi poucos puntos, e bueno, concienciados do que nos imos a topar, e con moitas ganas, non, de que chegue o sábado para o que digo, para recuperar esas sensacións e para poder volver a través da competición, pois sentirnos ben e sentirnos con confianza como equipo. Juega el Depor fuera y esta temporada se puede decir que juega donde mejor se le está dando, por lo menos a nivel de resultados, porque tú ves la clasificación de por líder cuando es de visitante y en casa le está costando, creo que es puesto número 11 o 12. ¿Qué le pasa al Depor? ¿Por qué esas dos caras? No sé si tú tienes alguna opinión, ¿habéis sacado algún tipo de conclusión? Porque la verdad es que es bastante llamativo, ¿no? La gran diferencia entre los puntos fuera y en casa. Sí, xa é unha pregunta que xa me fixestes noutras ocasións. Bueno, eu creo que é difícil encontrar un patrón que poida determinar o porqué desa situación, non? Eu penso que cada partido é diferente, cada rival en cada contexto é diferente, e non sei, eu sempre digo que nós afrontamos os partidos do mesmo xeito, que ao mellor neses partidos de fora da casa pois se den contextos máis propicios para que nos veñan mellor como equipo ou para explotar as nosas virtudes, pois pode ser en algún momento, non? Pero non creo que a maneira de afrontar os partidos pola nosa parte sexa diferente, nin desde o punto de vista táctico, nin desde o punto de vista mental, non? Ao revés, creo que na casa temos máis forza, sentimos o apoio da nosa xente, sabemos a responsabilidade que temos, e bueno, creo que co apoio da nosa xente daqui ao final de tempada, pois Riazor vai ser un factor determinante, non? É certo que sabemos que temos que mellorar sobre todo eso na casa a nivel de resultados, e bueno, daqui a final de temporada vai ser importante. Es un poco de los contextos, ¿no? de los partidos y quizá pues, la sensación de que el Depor se encuentra más cómodo cuando puede robar y tener espacio que cuando el rival pues, le mete todos los futbolistas por detrás de la pelota. Por ejemplo, el otro día el Granada parecía que os tenía bien estudiados, os costaba mucho y se abusó quizá de balón al portero y que el portero intentase un fútbol más directo. No sé tú, aparte que estás directamente implicado en esa salida de pelota, ¿cómo lo estás viendo? ¿Qué crees que le está pasando al equipo para quizá no ser capaz de sacar tanto la pelota de forma combinativa desde atrás y a veces tener que optar por otro tipo de fútbol, igualmente respetable, evidentemente, pero un fútbol más directo? Bueno, eu penso que co paso das xornadas e a medida que os equipos van vendo máis partidos nosos, van coñecendo máis as virtudes que temos como equipo, non? Creo que é evidente que temos futbolistas que con tempo e con espazo co balón nos pés son moi determinantes, co cal os equipos intentan reducir ese tempo o máximo posible, e penso que por eso nos saques de porta cada vez todos os equipos nos veñen máis arriba, máis a pares, e bueno, eso dificulta un pouco poder iniciar desde atrás, non? E despois tamén creo que hai esas dúas fases nas que unha vez que en xogo, pois que os equipos se poñen máis nese bloque compacto e tratan de reducirnos espazos, de defendernos desde un bloque, e bueno, aí está nos costando un pouquiño máis, sobre todo este último partido, non? Que non terminamos pois de encontrar esos camiños para facerlles daño, para atacar espacios, para poder abrir ao rival, e bueno, é algo sobre o que estamos traballando, é algo que necesitamos mellorar, pero evidentemente traballamos cada día para facelo, temos que encontrar ese equilibrio, non? No que nos sintamos cómodos, pero bueno, como digo, creo que un mal partido non ten que empañar todo o que estamos facendo, creo que estamos nunha situación moi boa e que debemos de mirar cara adiante con optimismo, non? Creo que a situación de cara a este tramo final a nivel de clasificación é moi boa, e temos unha oportunidade, o reto é moi bonito, non? Para poder disfrutalo e para poder vivilo con ilusión.
¿Qué tal, Miguel? Pedro Migueles para Deport Life. Bueno, eres un jugador que acumula casi 200 partidos en Segunda División, que ya has estado más veces en estas posiciones altas de la tabla. ¿Dónde está la clave para que un equipo como el Depor, que lleva prácticamente toda la temporada ahí, llegue a esa jornada 42 siguiendo en esas posiciones de arriba? Bueno, pues un pouco tamén no que comentaba ahora, non? Creo que, bueno, o fútbol está influenciado, sempre o digo, por moitos factores, o aspecto mental tamén é fundamental nos futbolistas, non? Temos que ser moi conscientes do que nos imos a topar, dos contextos que nos van plantear os rivais de aquí ao final. Bueno, creo que é unha pregunta moi amplia, creo que é complicada de responder aquí, pero, bueno, penso que o traballo diario que facemos, nós mesmos, sempre o digo, creo que somos os máis críticos, non? Vivimos para isto, traballamos todos os días para xogar ben, para ganar, e cando non o conseguimos somos os máis críticos con nós mesmos, pero esa crítica non nos pode levar a ser pesimistas, non? Entonces creo que hai un reto moi bonito por diante, temos unha oportunidade increíble para poder disfrutar todos xuntos, e creo que temos que abrazar esa responsabilidade, collela con tranquilidade, con calma, bueno, con esas ganas e esa pasión que nos van facer, pois, que nos van permitir competir ao máximo nivel e chegar ao final de temporada disputando nesas posicións altas da tabla, non? Venimos de un partido en casa, probablemente uno de los más complicados de la temporada contra el Granada. ¿Qué mensaje le mandáis desde el vestuario a la afición de cara, bueno, a estas últimas jornadas de Liga? Bueno, pues un pouco o que estaba dicindo, non? Que nós mesmos somos os máis críticos, que tratamos de mellorar cada día, que van ser un factor determinante de aquí a final de temporada. Sabemos o club que representamos, sabemos toda a ilusión que hai alrededor do equipo, que nós compartimos esa mesma ilusión e esa mesma exixencia que ao final acaba por esa ilusión tradúcese nesa exixencia que hai, non? É lógico, e que nós tamén a compartimos, igual que eles. Entonces, bueno, creo que temos a mellor afición da categoría, que vai ser un factor determinante de aquí a final de temporada, e nada, simplemente darles as gracias polo apoio, que nos animen e que sepan que o equipo que vai dar todo aquí ao final. Por continuar con el tema de la afición, tú eres de aquí, te has formado aquí, seguro que tienes muchos colegas, muchos amigos que te hablan, que te hablan un poco de la situación. No sé, un poco cómo percibes y el porqué, ¿no? De que haya esa insatisfacción en parte de la hinchada, ¿no? Con el juego, con algunos pitos, por ejemplo, el otro día. Tú, aparte, me imagino, pues eso, que directamente hablarás con gente que a lo mejor está incluso en la grada, ¿no? Entonces, no sé, ¿qué explicación le das un poco a eso? Bueno, é un pouco o que viña comentando, non? Eu penso que hai moita ilusión alrededor do equipo, non? Que todos somos conscientes do proxecto no que estamos, falo a nivel de afición, falo a nivel de clube, creo que todos estamos moi ilusionados neste proxecto. Que pasa? Que cando hai tanta ilusión, pois eso tradúcese nunha exixencia, nunhas expectativas moi altas, non? E hai momentos na tempada que é complicado responder a esas expectativas. Creo que todos os equipos pasamos por momentos de forma, todos os xogadores durante unha tempada temos momentos de forma mellores, peores, sexa condicionado polo aspecto físico, polo mental ou polo aspecto que sexa, e bueno, penso que neses momentos pois é máis complicado que desde fora, pois o que decía un pouco antes, ser optimista ou ver as cousas dunha maneira positiva, non? Un pouco por eso, polas expectativas que se xeran e polo complicado que é chegar a elas ou responder a elas, non? Entonces, bueno, para min a explicación está aí, e por eso un pouco a mensaxe que lanzaba antes tamén, non? Que creo que nós somos os primeiros que somos conscientes de eso, da responsabilidade que temos, e que temos unhas ganas tremendas de darlles a alegrías á nosa afición e de que as cousas nos saian ben, non? Venga, la última aí. Sí, un par de ellas para terminar. Primero, haznos un poco de ojos del entreno, dentro de lo que se pueda contar, evidentemente. ¿Cómo evoluciona Jeremai? Que poco a poco va haciendo ya alguna cosilla. No sé si para el sábado, que quizás es demasiado precipitado, pero un poco cómo está evolucionando de esos problemas de pubis que le mermaron no solo ahora mismo, sino incluso cuando estaba jugando. Bueno, é unha lesión compleja no sentido de que nunca se poden marcar plazos, é algo complicado,
as sensacións van e veñen, eu é unha lesión que xa tiven, é verdade que é incómodo e que é bastante limitante, pero bueno, penso que cada vez se está facendo máis cousas, sigue os plazos que lle está marcando o clube, e bueno, queremos contar con ele o antes posible, sabemos a importancia que ten Yere, bueno, desexarlle que este con nós o máis rápido posible, porque tamén o necesitamos, non? Y la última, como eres un veterano, por eso te la hago. ¿Le diste muchas vueltas a lo de Zubieta, al error en ese gol? ¿O como eres ya veterano, pues digamos que relativizas mucho tanto las cosas muy buenas como en ese caso un error que evidentemente cualquier futbolista puede cometer? Bueno, sí que lle das moitas voltas, sobre todo despois do partido, non? Eu son unha persona que me gusta analizar todo moito, que non suelo fijarme solo no resultado, pero sí que é verdade que bueno, que cando se dá unha situación así é complicado de xestionar, obviamente, como dis ti, que xa agora podo considerar que xa son un veterano, pois tómalo de forma diferente no sentido de que, bueno, non te bloquea, non te limita, durante o partido és capaz de aplazar ese análisis ou ese sufrimento para despois do partido. Ao mellor noutro momento da miña vida, pois sí que poste máis nervioso, é algo que te leva a cometer máis erros despois desa acción, e bueno, simplemente, como tamén unha situación puntual, analízala, vela, pero tamén é algo complicado de que se volva a repetir, porque non é tanto un fallo de concepto como máis un erro de execución nese momento, e bueno, sin máis, non? Temos que estar acostumados a convivir co erro, e senón, pois non estaríamos aquí. Vale.